Conquistar o mercado náutico dos países bálticos e do norte de Europa é o obxectivo ambicioso que se marca Portos de Galicia. O ente autonómico desembarcou hoxe a oferta galega no Salón Náutico de Düsseldorf. Estamos falando de Alemania, estamos falando de Polonia, de Estonia, de Letonia, de Lituania, tamén, por suposto, Finlandia, Suecia, Dinamarca. Creemos que é un mercado que empeza a configurarse como estratégico para Galicia, seguir a mesma folla de ruta en canto a estrategia que puxemos en marcha no Arco Atlántico nos últimos 6 anos, e desde ese punto de vista temos previstas unha densa axenda de encontros con asociacións, con clubes e con empresas que son referente no mundo da náutica desta parte de Europa. O Salón alemán configúrase como un escaparate excepcional para a náutica galega, non só polo seu tamaño, tamén pola variedade da súa oferta. Estamos falando dun salón que é 17 veces o Salón da Rochelle e 7 veces o Salón de París, para falar da magnitud deste salón, donde se dan posibilidades de negocio que van moito máis alá da náutica nun sentido clásico, porque, por exemplo, tamén actividades propostas como o charter e como outras modalidades de ocio náutico se dan cita aquí. Ademais das xestións propias que ten programadas Portos de Galicia, tanto este ente como a Axencia de Turismo de Galicia arrouparán en Alemaña a media dúcia de empresas náuticas galegas que levan ata o salón a súa oferta promocional.